vida xa toda. Ai, Maruxiña, Maruxa, non seas tola. Hoxe vamos falar dun proxecto novo, relativamente, é o Arquivo do Patrimonio Oral da Identidade, o APOI. Así vai a boa nena, cando non ten quen queira. O patrimonio intangible do que son portadoras as persoas está desaparecendo aceleradamente por razóns da lei natural. Aquí, o que se aproxime a esta páxina web, pois encontrará unha serie de grabacións accesibles que se poden escoitar, podense descargar cando o usuario está registrado e que van acompañadas dos correspondentes estudos, é dicir, de toda a documentación necesaria para a súa identificación, ubicación e análise. Temos a ficha cos datos biográficos do informante, a súa idade, o lugar de nacemento, a lingua materna, a súa ocupación e algunhas observacións do que se sabe dela. Xeiro chama de mamín que eu son panadeiro. Saliu a araña da súa arañada, chama de mamín que eu son tecelana. Estas pezas, estas voces, estes son portadores de cultura, son elementos configuradores da nosa identidade, son un patrimonio histórico-cultural, aínda que se xa intangible, aínda que se xa inmaterial, que temos a obriga de recoller, preservar e transmitir ás xeracións futuras. Podemos encontrar, ao mellor, dunha mesma cantiga que está moi extendida, podemos encontrar 7 ou 9 ou 15 variantes, e cada unha delas é diferente da outra. Entón ten unha riqueza para quen queira exploralo extraordinaria. Tiño chucando palleiro que de noite anda ceibado. Tamén conseguimos con isto, naturalmente, rescatar unha serie de materiais valiosísimos, algúns deles de 40-50 anos de antiguidade. Do que se trata é de contribuir con un elemento tecnolóxicamente innovador a que esa transmisión oral, a que esa reproducción se siga efectuando. Pois a lingua creo que é unha ferramenta interesantísima porque as persoas, os informantes e os intérpretes son, en xeral, persoas de raíz que conservan a forma xenuína do léxico, da sintaxe, da pronuncia, das diferentes zonas onde foron recollidas. Entón creo que ten unha riqueza tamén para os lingüistas moi interesante. Ben falado. Froita que se dá nas maceiras. Unha mazán. Ves como sabe? O que hoxe lles amosamos é un tesouro da lingua galega que a técnica pon nas nosas mans. Mini e Mero, e non só eles, dedicaron moitas horas a escoitar os vellos. E como percibiron que contaban e cantaban cousas maravillosas que os pequenos non sabían, antes de que se perdesen, graváronas. E antes de que as gravacións se deteriorasen ou se extraviasen, depositáronas no Museo do Pobo Galego. E a técnica hoxe permítenos, dende a nosa casa, escoitar esas gravacións feitas hai 30 anos ou máis. É unha maravilla poder dispoñer na nosa casa destas gravacións, porque esas persoas que en algún caso xa faleceron quedaron inmortalizadas e o seu saber quedou convertido en patrimonio de todos os galegos. Isto é algo semellante ao que fai a Universidade noutros ámbitos, gardando as sementes autóctonas de Galicia. É unha maneira de defender a biodiversidade. A